Claro que sí. Estupendo. Pois penso que merece o premio, non? Merece o moito, porque eu digo sempre que a xente di, xente maior, mira esa xente xoven ve a televisión de Galicia, que é maravillosa, que temos as mellores series, que está preparando unhas oposicións, pois claro que merece o premio. Vamos, sí, señor. Compa xefe de brigada dos incendios. Vea, pa xefa de brigada dos incendios. E que vas facer con 100 euriños? Pois, de momento vou nos guardar. Bueno, veremos a ver. Compañeiros, que alegría con este chaval xoven, oye, que vexa a nosa tele, o noso programa. Sí, señor. Eu xa pensei que hoxe non había ninguén a portiña, que alegría. Claro que sí, ainda vas quedar por Vila de Cruces dando unha volta, así que a xentiña que estea atenta, que aí vai o primeiro premio, pero igual non o único, vale? Veña, nun anaquiño estamos contigo, Isi, maravilloso sempre, repartindo alegría, repartindo billete tamén esta tarde. Que maravilla, Beatriz, que xa empezamos dando premios. Pois claro, somos moi xenerosos, pero para a xenerosidade, a do premio, a do home do premio que temos a continuación, Alejandro Álvarez, o mellor condutor de autobuses no mundo enteiro. Premio que levou no Expobús deste ano en Silleda. Mellor condutor de España, mellor condutor de Europa e mellor condutor do mundo. É de Galicia, non? Que iso é o mellor de todo. De Galicia que é o mellor de todo. É un premio ben xeneroso. Sí. Pero porque tes unha maña especial, moi especial. Sí. Eso medín os examinadores. Que hai que ter para ser o mellor condutor do mundo? Pois, a verdad, para min o principal é leválo no sangue. Para min é o primeiro. Ter unha pasión, unha vocación para ese traballo, gustarche pasalo ben con el mesmo tamén. Ou seja, ti como loquillo que para ser feliz quería un camión e ti un autobús? E un autobús. Algo así, de neno tamén querías? Sí, home, o de neno sempre contamos que moitos viaxes a Barcelona fixen eu polo pasillo da casa. Mira, estamos tamén a ti de cativo aí, en ti, non? Que pequecho. Home, xa desde aquela, Xa había vocación. Bueno, sí que tiñas claro dende moi pequeno. Non sei se che ven tamén de familia, hai alguén máis que se dedique a isto? Toda a familia. Toda a familia. Toda a familia casi, o sea, aí remuda xeracional. Algunos co camión, outros co autobús, pero ao final sempre estamos todos metidos no autos. E como facedes para coincidir? Malamente. Malamente? Bueno, ao final os pais son os que máis están na casa, non é, a min toca máis salir, pero bueno, a verdade é que a veces faise complicado. Complicado, para min unha das cousas máis duras que ten isto sobre todo é o perderse fechas señaladas da familia sempre. Porque agora de cara ao Nadal, por exemplo, non? Que a maior parte das familias fai por reunirse e demais. Tendes moito problema para que non haya cadeiras baleiras neste sentido? No Nadal ainda non hai moito. Ainda vos organizades, non? Sí, no Nadal sí, é moito peor a partir da primavera hasta o mes de outubro, máis ou menos este noviembre, e sí que é moi complicado. E todos me dá moita envidia, sobre todo cando están aí na piscina e eu estou por aí traballando, pasando sol. Pero claro, é que para converterse no mellor do mundo hai que facer sacrificios. Se non perdemos a práctica. Pero a túa moza non se dedica a isto, non? Non, gracias a Dios non, porque eu senón sempre temos a broma de que non nos veríamos en todo o ano. Entonces, nese aspecto teño moita sorte en todo. Está ben recalcalo tamén porque estamos aquí todos gloriándonos deste recoñecemento tan importante para ti, entendo que para a túa familia, se vos dedicades todos a isto, pero está ben amosar que hai moitísimo sacrificio e esforzo detrás deste recoñecemento, non? Moitos anos de dedicación exclusiva, prácticamente. Moito, é que é diario, isto é un non descansar nunca, ao final, o sea, sempre estamos operativos tamén no teléfono, que era problema que haxa, estamos continuamente en carretera, hai moitos problemas, máis dos que se deberían de ter, pero, bueno, forma parte do traballo, non nos queda outra. E que difícil esas probas, porque teño entendido que eran de noite, non? O que añade dificultade. A min tocaronme de noite porque xa tanto é que incluso cando cheguen ali hasta tiñan os autobuses apagados xa é todo. O sea, terminamos de traballar, marchamos pitando pa ali pa Silleda e cando cheguen ali, pois claro, xa eso era... Pero iso é un agravio comparativo, máis dificultade que o resto dos 70 cos que competías. Non todo o mundo tiña que facer as probas de noite. Non, é que en principio non era para facelas de noite, porque hasta incluso primeiro tiñas que facer un examen teórico, pero como xa se estaba pechando por completo a noite e ali tampouco había iluminación, pois mandaronme directamente facer as probas. E particularmente, a verdad, pois o examinador, bueno, un deles, destacaba co outro as súas propias anécdotas, non sabes, de que os que iban pola noite sempre solían destacar un pouco máis
pois igual... Anda, que curioso, porque máis difícil, entendo, porque en que consisten exactamente este tipo de probas? Como se determina quen é o mellor conductor de autobuses do mundo? As que fan aí particularmente, pois a primeira era tasar máis ou menos unha anchura a uns 40-50 metros do autobús. Tú tiñes que tocarlle a bocina cando máis ou menos pensabas que o coche iba a pasar. E o mesmo co da altura, que levabanche unha grúa e tiñas que tocar a bocina. E atinaches por 1 centímetro. No, por 2 milímetros. Por 2 milímetros? A da altura, sí, a da anchura fixena un pouco peor, pero a outra o señor mediu hasta incluso 3 veces co punteiro láser, porque a verdad, a ver, aí xogou un pouco factor sorte tamén, hai que decirlo. Pero vaya ollo, que tes menos mal que xa de mola cesta, senón concurso se leva para casa seguro. E Raquel, aparca en movimento e medio. Ah, sí, como a mí, máis ou menos. Terías que verme no parking. Bueno, pois xa que tes tan bollo, imos te poñer un poquinho a proba, se che parece. Porque a mí gustanos así sorprender. E imos xogar a un xoguiño, si es bo, botando yo a un autobús ou un transporte, sabendo máis ou menos canto mide, imos poñer varias fotografías e ti tes que botar as túas contas, parece, che? Bueno, pois vamos a ver logo. É que, viñecho aquí xogar, amigo, veña, pois imos coa primeira. Temos que valorar canto mide de altura este autobús. Un autobús, un modelo bastante común, entendo que estás afeito, non? Pois ese, eu casi que che diría máis ou menos, non sei, uns 3,5 metros máis ou menos, ou por aí pode ter. 3,5? Sí. Resposta definitiva? Eu diría que sí, non che sei dicir moi ben, pero... Vale, esa é a tua resposta? Veremos. Resolvemos, a ver. 3,51, pero que por centímetro, pero que tolemia é esta, pero que mogollo. Sí, señor, esta conta como acertada, por suposto. Veña, era esta para ir entrando un poquinho en calor, pero aí vos coa seguinte, a ver. Aí está. A mí parecenme todos iguais. Por pouco vai superar os 3 metros, que este é un mediano. Sí. Este sí, moi poquinho máis de 3 metros, 3,05, 3,10, 3,11, por aí poden andar. Vale. 3,11 foi a última palabra. Resolvemos. A ver se ten bollo. 3,14, que está moi preto. Por aí. Sí, señor, vai revalidar título aquí no programa. Imos coa última, vale? A ver se foi isto un golpe de sorte, Alejandro, veña. Ímonos poñer serios que está a que vale, vale? E esta ainda máis complicada, porque estos son urbanos que un urbano nunca na vida traballén con ningún. Claro, porque ti es máis de circuitos, non? Sí, de servicios discrecionales en general, sí. Pois ese... Bueno, eu casi que che vou decir 3,4, quizá. Douche unha pistiña para axudarse que non estás afeitos. Este estaría entre a altura dun deles e a do outro, vale? Para que vexas que te moves entre eses 3,14 e 3,51. Pois eu vouche decir 3,4. 3,4. 3,4. Bueno, pois... Dixo moi convencido, non vou ser eu que lle leve a contraria. Eu estou alucinando contigo. Xusto como que non controlabas. Sí, pero bueno, é que moito menos de 3,5 non suelen ter en general, a verdad. E pois os urbanos suelen ser un pelín máis baixiños, quizá. Entonces, por eso lle calculábamos. Dende os 21, conducindo autobuses, supoño, vendo moitísima xente, terás moitas anécdotas, pasaríache de todo, xente que quixo baixar, xente que abandonou, xente que esqueceu algo... Bueno, de esquecer eso é pan de cada día, a verdad. A última vez ainda tivemos que mandar nun taxi unha maleta a máis de 100 km de distancia. A máis de 100 km? Sí. É que temos a cabeza non sei onde. Por aí, nos paxariños andan por aí. Iso sempre se fixo, non? O de, ás veces, esquecernos algo dun autobús e demais, pero algo que antes era moi común, e non sei se isto sí que xa mudou un poquinho, porque hai moitas realidades que sí que mudaron, é como ese papel un pouco de apoio emocional, psicólogo, que fan ás veces os choferes, non? De que sempre hai alguén que se senta ao lado e empeza un poquinho a dar conversación neses traxectos tan longos, acabas case que coñecendo perfectamente a persoa e... Pero non se debe falar co conductor, non? É que estás o primeiro, non? Pero isto non se respeta sempre. No. Ya sabes. No, bueno, hoxe en día tampouco te creas, a verdade, a xente está co móvil, xa non fala. Sí, noto moito esa diferencia. Antes pasaba moito, verdad? Sí, eu cando vou con xente moito máis maior, a verdad, pois ainda
sí que sueles falar máis con eles e tal, pregúntanche de onde eres, sobre todo, pois a min cando se me nota o meu acento sevillano, pois claro, xa... Din, claro, ti és do sur, de onde eres e todo, si. Sin embargo, cando vou con xente xa de máis mediana edad, aí sí que cada un vai ao seu aire, cos seus cascos, o seu móvil non interactúan moito, a verdade. E como faz para aturar tantas horas sentado, non? Bueno... Logo faz deporte... Teste que preparar de algún xeito... Xa facía máis antes que agora, porque ao final, pois, estar por aí continuamente fora, eu sempre me gustaron os deportes colectivos, sempre o fútbol, o tenis, o que sea. Eu o único que fago de vez en cuando é que me levo a bicicleta comigo, máis que nada tamén para un medio de transporte adicional, que a veces tens que aparcar moi lonxe, pois vas ao hotel no que estás aloxado, pois vou na bici, ou tamén, hai veces que teño a sorte... Como, por exemplo, nunha ocasión que estuve en Ámsterdam, estuvemos ali parados un par de días, pois digo, pois, mellor sitio para andar na bicicleta non hai, e recorrime todo o centro da ciudad durante 2 días de arriba a baixo. Pois Alejandro Álvarez, moitísimas grazas por compartir a túa historia hoxe con nós e parabéns ao mellor conductor de España. Aplauso merecidísimo, ainda que a mí gustaríame... A ver, pasou o exame con tanta nota que agora ten que chegar a reválida, que iso tamén é moi de outros tempos, e tesme que respostar a unha última pregunta que vai a ser a que determine realmente si es o mellor condutor do mundo de autobuses ou non, vale? Ai, pobre, máis examen. Sí. Aí vai, Ímonos poñer en situación. Vas conducindo o autobús. Transeúnte un con maleta. En Beirarrúa porque non chegou a ningunha das paradas. Fai acenos, vas parando, peta na porta, ábreslle para que suba ou sigues de largo? Eu abro. Pois é o mellor do mundo, sí señor. Tíesme cariño de vos. Por suposto, nótaselle na cara. Parabéns, mellor conductor de España, de Europa e do mundo. Aí é nada, hoxe non quen anda aí. Xa podemos chulear, todo talento galego, claro que sí. Bueno, pois imos de emoción en emoción, collemos o bus ou imos camiñando ou como sexa, porque chegou o momento de coñecer a Monchiña e a Mario, esa parella da que falábamos, que celebrou os seus 70 anos de casados. Se fixo cunha cerimonia xamánica